Ola, moi boas, sou Nicolás e hoxe quero vos mostrar como está feita a miña casa, de que material está feito e algunhas cousas máis biodegradables. Despois tamén vos vou dicir algúns materiais que son ecolóxicos para contaminar menos nos procesos, tanto nos procesos de construción como despois na reutilización de material. Vale. A casa está totalmente feita en pedra de granito. Así está de bloques, despois ten paredes de ladrillos, por exemplo esta que está en un recubrimento de xeso para facer a parede. Cabe engadir que hai que pintalas aínda, e tipo puñer estudar no meu pai a pintalas. E tamén teño un aislante de balmate. Levan a arlita, tamén un aislante, levan a arlita, as paredes e levan algúns tamén a balmate. As portas son absolutamente todas de madeira. Madeira, non contrachapado nin nada, nin cartón deste que é hoxe en día, totalmente madeira maciza. Escaleiras tamén son de madeira, incluídas as de ida para o sótano. O piso é de bovidillas con cemento e de plaqueta. E o piso de arriba é totalmente de madeira. Madeira tamén, madeira. Non está merda que hai hoxe en día, que non vale para nada porque acaba pudrindo e dixoche que isto é moito mellor. A casa está totalmente feita en pedra, ten paredes de ladrillo, ten alguna parede tamén por aí de pedra, pisos de madeira e aquí de placa. É totalmente a casa, totalmente a estrutura está feita de formigón armado, tanto os piares como, por exemplo, os cimentos da casa. A única ventana orientada ao sur que hai nesta casa son as dos baños, tanto deste como deste, e tamén desta habitación, tamén orientada ao sur. Estas son as tres ventanas que hai orientadas. Non todo o piso vai ser plaqueta, tamén temos un piso de madeira, como hai tamén, como os das habitacións, todos son madeira. Menos a da cociña, ou dos baños, obviamente. E xa que estamos nos baños, os baños ten azulejos, non? Para todos. Se non pingaría isto, encherías humedad, madre que pariu. Os móveis tamén son de madeira, teñen mármore, balcón da cociña, todos os muebles que hai na casa son de madeira. Aquí tamén temos muebles con mármol e madeira. Todo, casi todo esta casa, muebles e todo, é de madeira. As lacenas tamén, as da cociña, todo en madeira. Xa que estamos aquí, vamos falar un pouco desta ferralla. Nós, para que entra agua, temos un sistema. Bueno, o sistema é quentar, meterlle leña a isto aquí, encender a cociña e xa temos agua quente. Que pasa? Estar a queimar leña todo o ano, aparte de que vai todo para arriba, verdad? O fume toda a carbonilla que bota. Pois chupa moita leña e iso, e non, nos aproveitamos a leña do cortado que cortan, verdad? Por aí polos montes, pero non, o día que haxa algún problema, teñamos que cortar, non é que se xa o mellor. O que imos facer é instalar unhas placas solares ali no faiado, no teito da casa. Imos instalar unhas placas solares para quentar agua polo verano. Así, e tamén pola primavera, e se ven algún día, se xe toso polo inverno, tamén podemos quentar agua coas placas. E así aforraríamos moitísimo en leña e iríamos para a atmósfera. Eso sí, se temos que cociñar algo, temos a vitrocerámica ali, pero se temos que cociñar algo no forno, deitemos o forno aquí encendre a cociña ou na lareira que está ali embaixo. Para min, esta casa, os problemas máis que non son moi ecolóxicos, para facela un pouquinho máis, xa se nota que está casi todo feito en madeira, non? Os muebles, portas, as ventás de óbvio, hainas de aluminio, de PVC, pero tamén son de madeira. Pero hai algo que quero destacar, é o aislante. O aislante é a arlita e tamén algo de balmate, que iso, o balmate sobre todo para facelo, iso contamina moitísimo. E en vez de meterlle iso, eu meteríalle cortiza, corcho, deste común que hai, son láminas e iso vai perfecto, ademais é biodegradable. Tamén se pode meter lana de ovella, esa tamén aguanta bastante ben.
E así tamén hai xente que tamén usa cáñamo incluso. Eu sei de un familiar que usa cáñamo. É unha casa vella vella e use, meteulle cáñamo á casa para aislar. Nesta casa xa temos tres ventanas orientadas ao sur, pero aquí nesta habitación témola, como podes ver, orientada cara ao oeste. E podíase, en vez de abrir aquela ali, podíase abrir cara ali, cara aquela parte de ali, pero non tocamos a ocasión de facelo, non se planteou, e claro, pasou que pasou. Outra cousa máis que me diría, pintar que vamos pintar a casa e todo, porque esta casa é prácticamente nova, teremos uns par de anos con elas. Podemos escoller unha pintura que non contamine tanto, nin no proceso de fabricación, nin para futuros problemas, non que dure é importante, e que non contamine, que sexa unha pintura biodegradable e que non cause ningún impacto no medio, que sexa unha pintura normal e corriente, pero, perdón, pero que sexa biodegradable, que non sexa... Perdón. E por último, o sistema de calefacción que xa falamos antes, vamos meter unhas placas para non ter que andar a queimar tanta leña. E tamén temos instalado, por cierto, tamén temos instalado un suelo radiante que aproveita moito mellor para non ter que usar calentadores pola casa ou así. Por aí adiante temos un suelo radiante que o que fai é bombear. Temos isto que entra a cociña e bombea tamén por uns tubos que é polo chan. Tamén temos aquí un fogón para quentar a leña, para quentar a casa un poquinho por esta zona do comedor. Temos un fogón de leña. Isto solamente se encende por inverno, obviamente, non vamos a gastar leña. Pero isto come cachopos e así que flipas, un enorme, e non é como a cociña, que a cociña está o problema que ten, que non podes meter aí un cachopo que nin mios, porque ao ser, sabes, ao ser ter o sistema de ajo, eso non produce tanto calor como a outra cociña, eso tens que meter leña miúda.